creo que foi un partido bastante aloucao, creo que non o supemos controlar en ningún momento, tomamos o control do xogo, creo que é algo que temos que correxir porque as nosas idas e vidas non nos favorecen nada. Entonces creo que temos que ter partidos máis controlados, máis sobre ter o balón e despois non podemos cometer esos erros tan groseiros en defensa. Máis que era que nos sentimos máis cómodos que a defensa de 4 que a de 5. Creo que non estábamos pasando moitos apuros, pero estábamos nos costando chegar con balón controlado ao campo contrario. Entón, intentamos meter máis xente por diante do balón e, bueno, creo que empezamos ben a segunda parte, pero con dúas accións deles metenos 2 goles e cambiou todo o partido. O arreón do Antela, o orgullo dos xogadores, tanto Pedro como Johnny e Oliver que tiraron do carro e viuse un Antela que cando se desmelena pois empeza a generar ocasións de seguido e foi 20 minutos que foron moi bons. Sabía do potencial de Oliver, sabía que seguindo dando de oportunidades e dicíndolle que tranquilo, que faga o seu fútbol que iba a chegar. Penso que hoxe sí, que se viu o potencial que ten. Eles están tranquilos, eles saben que é un premio para eles xogar o domingo, que o que teñen que facer é entrenar como están entrenando todos os días con nós, que son da plantilla, e nada, hoxe tiveron a oportunidade de xogar, e van seguir tendo oportunidades seguro. Notei a Felipe máis nervioso do normal, pero bueno, é normal, é unha cousa que pode pasar, bueno, o seguinte partido seguramente este máis fresco e con ideas máis claras. Bueno, Jorge danos moitas cousas que tan importantes como meter gol, que o traballo que fai po equipo, aguantanos os balóns, é o primeiro en ir a presionar, creo que hoxe costoulle, tuvo unha tarea máis complicada que era deixar saltar os nosos extremos e meterse co pivote, facía máis metros, e fixo igual, Jorge é unha maravilla de entrenar. Pois a verdade é que sí, viñamos seguramente a un dos campos máis complicados, por decir máis campos máis complicados, creo que fixemos un partido moi completo, onde repuxámonos dúas veces o resultado, empezaron eles 1-0, empatamos, meteronos neses minutos que son aí psicológicos no 2-1 xusto antes do descanso, salimos moi ben, puxámonos por diante, pero claro, a verdade que o físico noso xa empezou a baixar moito, mermouse, e eles ten moi bon equipo e os cambios, pois, claro, dan un plus de moita calidad a este equipo, que xa ten moi boa plantilla, e aí sufrimos un pouquinho, despois ao final intentamos empuxar un pouquinho máis, pero complicado, pero a verdade que por sensación, a verdade que moi ben. O objetivo máis que nada é salvarse, creo que temos menos puntos dos que merecemos, estábamos facendo moi ben, competimos, a verdade que casi todos os partidos moi ben, o único que nos estamos pecando moito defensivamente, que estamos concedendo bastante, pero bueno, vamos a ir mellorando pouco a pouco, queda casi toda a segunda volta, ainda nos quedan, creo que son 4 partidos da primeira, e, bueno, creo que vamos a conseguir.